Boas tardes a todos, benvidas e benvidos. Vamos a proceder a celebrar o pleno extraordinario convocado para o día de hoxe, sobre o día 16 de outubro, ás 20 horas. Segundo, que o secretario realiza os trámites legais oportunos para convocar a notificación aos membros da corporación, que así se fixo. Terceiro, fixar a seguinte orden do día. Primeiro, toma de posesión do concelleiro Isaac Federico Pérez Vidueira, Partido dos Socialistas de Galicia, PSOE, PSDG, PSOE. Segundo, a aprobación se procede da creación da Xunta de Goberno Local deste Concello. Terceiro, a aprobación se procede da conta xeral do exercicio 2024. Cuarto, anulación do acordo plenario adoptado polo Concello en data 21 de novembro do 24 que denunciaba o convenio suscrito polo Concello de Viana do Bolo coa Diputación Provincial de Ourense para a prestación dos traballos de recaudación de impostos, tasas e precios públicos municipais e, en consecuencia, que continúe vixente a delegación das competencias de xestión tributaria, liquidación e recaudación efectuada polo Concello de Viana do Bolo polo acordo plenario de data 15 de decembro de 2008. Quinto, proposta dos días festivos locais para o ano 2026. Sexto, designación de Daniel García García como xuíz de paz titular deste Concello. Sétimo, a aprobación se procede da apertura da licitación do contrato de axuda no fogar polo procedimento aberto ordinario suxeito a regulación armonizada. Octavo, a aprobación se procede da apertura da licitación do contrato de instalación de erva artificial no campo de fútbol de As Carrelas polo procedimento aberto simplificado. Pasamos entonces a punto por punto do orden do día. Primeiro, toma de posesión do concelleiro don Isaac Federico Pérez Vidueira do Partido dos Socialistas de Galicia, PSOE, PSDG, PSOE. Boas tardes. Hola. Toma de posesión. De Novoa, Claro. se podemos, claro, vamos a ver. Se podemos falar, eu secretario. Me permite vostede, eu estou falando ahora mismo, bueno, co secretario do señor alcalde, pareceme perfecto. Ten que ir na carpeta o que é, primeiro o credencial e o demais. Non lle damos importancia porque sabemos que vai a estar ben, é dicir, vai a estar ben. Dámoslle a noraboa, ten que haber xuramento, ten que haber outra cosa. Vale, ten que haber, como todos o fixemos, e como teremos todos que facer, teremos que despois de declarar todo o que temos, o que non temos. E por que non está na carpeta? Bueno, dillo aí. No, eso non ten que estar na carpeta porque eso é... No, perdón. A declaración de... Perdón, a declaración non ten que estar na carpeta. Eso é un tema particular. Pero, home, terá que estar a credencial de que veo do xulgado. Sí, estou dicindo que me deu todo o secretario. Vale, eu non falo do que usted teña, que a mí non me importa unha saúde, por suposto. Ojalá que todos, todo o mundo tuviera todo. Vale, entonces eu non teño problema ningún. Ademais non hai que votar, nin hai que nada, hai que facer o xuramento, creo eu. Nada máis. Pero para a siguiente vez, por favor, dixenlle no pleno anterior, fagan na carpeta que me vaya todo, para nos podemos mirar. Se viñamos hoxe a vela e non vimos nada, como noutras cosas, pero bueno, vamos punto por punto. Bueno, eu xa non, creo que non entra na miña competencia. Non falo con vostede, falo co alcalde, o alcalde principal, quen se ten que asesorar, ten que decirlle o mellor, oye, pois hai que facer isto e isto e outro. Bueno, pois eu vou hacer ali para fazer o xuramento, sin problema, se lle parece ben. Eu por mí non teño problema ningún. Simplemente levar as reglas do xogo. Vale, sí. Eu que me entregaron, que me dixeron que tiña que complementar, entreguei e complementei todo o que me mandaron, vale, o secretario. Moi ben, Pois nada, procedemos ao xuramento, compromeso ao xuramento. Pois nada, xuro e prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as ombrías do cargo de concelleiro con lealtade aos veciños do Concello de Viana, ao Rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Graciñas a todos. Moi ben, enhoraboa. Bueno, por todo, vamos a permitir de darlle a benvida ao novo concelleiro, darlle as gracias por dedicarlle parte do seu tempo, que é pouca, aos veciños de Viana. Estou seguro de que vai a facer unha gran labor en beneficio de todos os cidadanos deste pobo. Benvido. Gracias. Pasamos ao segundo punto do día.
A aprobación se procede da creación da Xunta do Goberno Local deste Concello. E a palabra ao Grupo do Partido Popular. O Partido Popular, primeiro, eu creo que se seguimos unha orden, primeiro terá que falar o partido menos votado, que é o BNG, e despois votaremos, despois pararemos, non? Vale, perfecto, por dolle a palabra entonces Creo ao que é así, BNG. sobre a regra. Bueno, a regra non se aplicaba en outros Penso que, pois penso que é así. Vale, perfecto, non hai ningún problema, perdón. Damos a palabra entonces ao Bloque Nacionalista Galego. Bueno, se vamos a falar de todo por tal, aquí teria que falar tamén o Grupo Partido Socialista, porque é dicir que é o que aquí hai tres grupos políticos, entón, bueno, é igual, non vamos, eu e nos igual, nós estamos de acordo ca creación da Xunta de Goberno Local e vamos votar a favor. Xa está, non ten máis nada que dicir. Moi ben, tócanos a nos ahora, non? Vale. Na Xunta Local, quen está formada por quen? Non sei que o que estamos sometendo... Porque non o vin tampouco na carpeta. Pero, perdón, non sei, podo contar resposta? Non sei que traemos aquí é someter a votación a decisión de crear unha Xunta de Goberno Local. O resto da organización da Xunta de Goberno Local, facultades é unha delegación que fai o alcalde e que se fai posteriormente, é dicir, non é necesario nada máis que unha vez feita traelo a pleno, na seguinte pleno teremos aquí, pero non temos que someter a votación. Estou de acordo. Iso é o que dice aquí a norma, si quera leo yo. Non fai falta que me leia, simplemente que, claro, me extrañoume, non vela tampouco, oye, porque normalmente o que se fai é dice, pues isto é isto, como traemos días festivos, pues este día festivo, outro día festivo. Neste caso, por exemplo, non vexo quen sea, usted ten a potestad, como é verdade, como ben dice, ten a potestad de nombrar como se nombra os tesoros. Ten a potestad esa. Non sei que traemos a Pero non sei se me expliquei ben, Perdón, sí. que non quero interrumpir e non quero meterme en cousas No, sí, quero que lle resposte, digo. Nos o que sometemos é según a lei establecida de régimen local é someter a votación a decisión de crear unha xunta de goberno local. É o que imos a facer, o que vamos a votar. Logo, según o artículo 44 do Real Decreto, establece que todas as delegaciones a que se refiere el artículo anterior serán realizadas mediante decreto del alcalde, que contendrá el ámbito de los asuntos a que se refiere la delegación de las facultades que se deleguen, así como las condiciones específicas de ejercicio de las mismas en la medida que se concreten o aparten del régimen general previsto en este reglamento. La delegación de atribuciones del alcalde surtirá efecto desde el día siguiente al de la fecha del decreto, salvo en aquellas que se disponga otra cosa, sin perjuicio de su preceptiva publicación en el boletín oficial de la provincia y en el municipio existente. Las normas de los apartados anteriores serán aplicables a cualquier modificación posterior de delegaciones. De todas las delegaciones y de sus modificaciones se dará cuenta al Pleno en la primera sesión que éste celebre con posterioridad a las mismas. Es decir, una vez que nos acordemos cómo se forma, cuándo se reúne, qué componentes afán, é cuando tenemos que comunicar ao próximo Pleno cual foi a decisión adoptada, pero non hai que someterlo ao Pleno. Ahora hai que someter a votación a decisión de crear ou non a Xunta de Goberno Local. Vale, non sei se ao mellor queren Sí, o queren o... Non, xa dixemos que estamos de acordo. Algo que decir o Grupo Socialista? No. Vale, o que si me refiro cando se crea, habrá o mellor que crear comisións, se lle parece pertinente ou lle parece pertinente, se hai que crear despois ir aos colexios, saben que hai dúas personas que van aos colexios, e logo despois hai unha persona que vai ao GDR. Eu creo que se debía ir todo nun paquete. Creo. Entonces, nombrar, decir, bueno, pues o colexio a este, igual que o 112, cando chaman o 112, cando chaman os demais, pues bueno, pues habrá un policía municipal, como estaremos ahora mismo, a min está chamando o GDR. O colegio ainda non chamou, pero o colegio, ahora mismo, neste momento, temos que irnos, porque non están nombrados. No, eso é mentira. Está usted... No, perdón. Está nombrado. No, dígame unha coisa, veu algunha vez aquí e díxenos quen iba. Está nombrados quen? Os que había de antes. Nos comunicamos que queren van ser os novos representantes do Concello da Corporación nos colegios. Pero hai que levar o pleno. Cuando nos tengamos feito a Xunta de Goberno Local e tomemos as decisións de como se vai organizar, teremos que dar conta ao Pleno. Ahora non é necesario, simplemente é necesario someter a votación a creación da Xunta de Goberno Local. Vale. E o que tenemos aquí a votación. Se ahora mismo vai, como chamaron de Medio Ambiente, se ahora mismo vai, a quen chaman? Pois, hombre, terá que ser unha persona do Concello. Terá que ser unha persona que vostede nombre, xunto co seu equipo. Vostede nombra unha persona e esa persona vai. Pero é que nos están chamando a nós. Porque eso...
É dicir, non pode ser que ustedes nombren e que nós non sepamos nada. Pero estou dicindo que no próximo Bueno, pleno... me está dicindo, pero digo yo como é a realidad. Pero estou lendo... Por que me chaman a mí? Perdón. Eu estou lendo o decreto. Pero o decreto, eu Google miro de vez en cuando, miro para outras cousas, para mirar o fútbol, non miro para eso. Pero no próximo pleno nos daremos conta de cuál foi as decisiones que adoptamos, a organización, cando nos xuntamos, que competencias vai a ter a Xunta de Goberno local. Entonces tenemos que informar o pleno. Eu estou dicindo agora que estamos aplicando a lei, dicindo que neste momento o único que temos obriga é de someter a votación a decisión de crear unha Xunta de Goberno local, que se pode votar positivamente ou negativamente. Si se vota negativa por maioría, non se forma a Xunta de Goberno local. Si se forma, si se vota positivamente, vamos a formar, e aí cometeremos todas as delegacións que hai que cometer, e falar os nombramientos de cada persoa e as competencias que teñen, que é a delegación do alcalde. Non lle digo nada, nos cando nos collimos o goberno, nos levamos todo como leváramos outros grupos que estuveron aquí. Levaron todo, levaron quen iban aos colexios, quen iba ao GDR, quen iba, quen chamábamos 112, etc. Entonces, hombre, para os compañeiros, diga aos compañeiros que, non sei, que lle axuden. Porque me parece que se están perdendo bastante, sinceramente, sinto moito. Pero primeiro hai que organizar. Xa lle dixen no primeiro pleno dixen exactamente o mismo. Entonces, simplemente é nomear. Me dá igual, non sei que vamos a votar, non sabemos quen é, vai a facelo vostede, pois absterémonos ou votaremos en contra. Que non nos vai para nada, pero bueno, pero é o que vamos a decir. Podo eu respostar? Home, claro, vostede é o que manda. Cando se crea a corporación despois das primeiras eleccións, é obrigatorio facer un pleno de organización do Concello. Perdón un momentiño. Cando se crea, cando comeza o goberno, a legislatura. Neste momento non é obriga traer ningún pleno de organización porque está establecida a comisión que se aprobou. Era obrigatorio se non estuvera feita a comisión de contas, pero como está feita, non é necesario facer ese pleno onde se dé conta do equipo de organización que vamos a armar. Eso non é necesario. Sí que é obrigatorio a vez anterior, cando usted tomou posesión como alcalde, que é o inicio da legislatura. Ora non é necesario. Se non houbera creada a comisión de contas, era obrigatorio. Resposta? Sí. Non vou discutir con vostede, non estamos nun bar, estamos nun pleno. Xa lle dixen a primeira vez e non lle repito máis veces. Váleme o que vostede diga. É que me vale, pero non é así. Primeiro, cando se cambia dun alcalde a outro alcalde, fíxose. Hubo unha moción de censura e fíxose o mismo. Vostede pode cambiar incluso, mira o que lle digo, pode cambiar incluso os plenos ordinarios, etc. Pode dicir, o alcalde cobra tanto, o tenente alcalde cobra tanto, teño este. Esa é a organización. Pero que non a fixo. Que neste momento non é necesario facela, por iso non se fixo. Pero digo, pues leva... Non obriga a lei a facela. Estamos de acordo? Non, pero non discuto. Vale. Están de acordo? Sometemos a votación logo? Pois a ver, votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vamos a someter a aprobación se procede da conta xeral do exercicio 2024. Explico por qué. No pleno anterior habíamos votado a favor da conta xeral do exercicio 2024, pero cometeuse un erro, e era que porque un concelleiro que había presentado a dimisión, por error, volveu a votar, e, por tanto, non o fixemos ben. Entón, agora hai que volver a votala para que quede aprobada a conta. Ese é o motivo de que se volva a traer un punto ao orden do día que xa se celebrou no anterior. Foi un erro de interpretación, a persoa que había presentado xa renuncia, en vez de absterse, votou. E, por tanto, temos que volver a someter a votación. Como xa sabe do que é, do que vai, se queren intervir, pois dolle a palabra, entonces, ao Partido Socialista, a palabra ao BNG, a palabra ao Partido Popular. Sí, eu simplemente quero preguntar, entendo, porque nos vímolo, se nos levantamos do pleno, viamos o que se estaba facendo. Perdón, non foi nese pleno, iso foi no anterior. Sí, xa sei que non é neste, xa foi no anterior. Foi no primeiro, sí, ten razón. Cando terminou que había que presentar a conta xeral? Perdón? Cando é o último día da conta xeral que había que presentar? No mes de outubro.
Que día? Exactamente neste momento non sei o día, non sei se o secretario sabe. Onte. Onte? Sí. Bueno, pero estaba aprobada anteriormente, por un erro, pero estaba aprobada. Ahora simplemente hai que corregir un erro. Disculpe, non é un erro. É dicir, é unha persona que votou cando xa non era concellal. Pois cometeu o erro de votar cando non era concellal. Vale, pois entonces ahora mismo o que ten que decir é que o levamos fora de plazo. Bien, pois eu non estou dicindo que vaya fora de plazo, non. Estou dicindo que por un erro se votou mal e ahora someto a aprobación. Eu non teño que fazer a matización que usted me pide. Eu viño simplemente a este pleno sometendo a votación un punto do orden do día que dice aprobación da conta xeral do exercicio 24. Conta xeral que non é dos partidos que estamos aquí neste momento, é que foi no exercicio feito contas por vostedes. Ben, sometemos a votación. Si se cometeu un erro, nesta vida só hai dúas maneiras, ou persistir no erro ou rectificar o erro. E como non somos persoas razonables, o que facemos é rectificar no erro. E non entramos a debatir se a conta xeral se aproba dentro ou fora de plazo. Temos que someternos aquí a unha votación para subsanar un erro que se cometeu, un erro administrativo. E o que teremos aquí, da igual que este fora de plazo que non este fora de plazo, nós temos que subsanar un erro que se produxo no anterior pleno, que estaba dentro de plazo a conta xeral e aprobouse dentro de plazo. Pero de maneira errónea, yo ahora subsanando. Sí, de maneira ilegal, vale, muy bien. Errónea, perdón, ilegal, no, non é a palabra ilegal, é errónea. No, hombre, se vota un concelleiro que xa non está, é Pues ilegal. será un erróneo, por eso ahora hai que volver a poder someter a aprobación. Bueno, eu simplemente para que a xente sepa, é dicir, que estamos fora de plazo, nada máis. ¿Cuántas veces están fora de plazo? Pues xa aproban igual. Claro, sí, Non vale, pasa nada. Vale, pues se non pasa nada, perfecto. É que non pasa nada. Que sí. Sometemos todos a votación? Sí. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Temos que abstener simplemente por eso. Ya, pero que se absteñan nas súas contas... Sí, pero é algo duro, nas súas contas é moi duro, Deben estar pero é fora de plazo. Pero supoño que non dudarán delas, non? Que as fixeron ustedes. No, As contas de ustedes que duren delas. No. Por eso non votamos en contra. Nos o que fixemos foi abstenernos. É dicir, decirle ao señor alcalde o que ten que facer ben. Nada máis. Perfecto. Hai que facer as cousas ben. Ben, podo empezar a pasar ao seguinte punto. Ben, pasamos ao punto 4. Repito, leo literalmente, anulación do acordo plenario adoptado polo Concello en data 21 de novembro de 2024 que denunciaba o convenio suscrito polo Concello de Viana do Bolo coa Deputación Provincial de Ourense para a prestación dos traballos de recaudación de impostos, tasas e prezos públicos municipais e, en consecuencia, que continúe vixente a delegación das competencias de xestión tributaria, liquidación e recaudación efectuadas polo Concello de Viana por acordo plenario de data 15 de decembro de 2008. Vou a permitir outra vez tratar de explicar este punto. Este punto xa foi votado noutro pleno, a anulación deste convenio. Entón xa non vou explicar de que se trata, non? Todos sabemos que era un convenio que se había denunciado. Sí, perdón, eu aunque diga nada, usted siga o seu discurso, que eu despois lle direi o que teña que decir. Claro, este convenio foi aprobado no ano 2008, tácitamente se renovaba cada 5 anos e vencía a última renovación era en xulio deste ano. Nos presentamos unha moción neste senso para decir que había que denunciarlo este convenio para que se redactara un novo convenio incluindo dos puntos que nos parecían super importantes para o povo de Viana. Primeiro punto, que se volvera a abrir a oficina de recaudación pechada por decisión da Diputación Provincial de Ourense que estuvo vixente durante moitos anos hasta que se xubilou a persoa que o levaba. Segundo punto, que se aceptara por parte da Diputación o cobro das multas e sancións que establecera o Concello de Viana. Durante este período de tempo, 6 meses antes de que vencera o contrato, que tal como decía o próximo o contrato, decía que había que denunciarlo con 6 meses de antelación, así o fixemos no mes de novembro. Por tanto, había 6 meses para renegociar ca Diputación un novo convenio, donde se tuvera literalmente incluídas duas cousas. Apertura da oficina de recaudación como mínimo unha vez a semana, estimamos que era unha forma de atender todas as dúbidas e incidencias que se producen aquí con catastros, etc. E logo cobrar as sancións, porque nun momento determinado o Concello de Viana terá que arbitrar medidas coercitivas para cuando se emitan organizacións, se regule tráfico, etc., pues podamos ter un régimen sancionador a quen incumpra. Entonces decíamos que a Diputación nos permitirá cobrar esas posibles sancións futuras que non hai que se vayan a aplicar. É unha hipótesis.
Pois ben, como o Concello, o Goberno do Partido Popular, durante esos 6 meses, non estableceu a negociación de un novo convenio, atopámonos que no mes de julio o contrato estaba vencido e non renovado. Por lo tanto, a Diputación comunicounos de que, como o contrato estaba vencido, a partir dese momento non se facía cargo da recaudación do Concello de Viana. Estimando que o Concello de Viana quedaba sin poder recaudar impostos, e iso era algo que despois teníamos que organizar a futuro con novas empresas, con concursos públicos, e era para nós, consideramos que era un problema, acordamos revocar ese acordo de anulación e tuvemos que volver ao primigénico, é dicir, o contrato que había establecido no ano 2008, sin que conseguíramos, por dejadez do equipo de goberno naquele momento de renegociar un novo convenio, sin que conseguíramos implantar de novo a apertura dunha oficina e sin que conseguíramos delegar na Diputación o cobro de sancións e multas. Ahora teremos que, en un próximo pleno, presentar, ou por lo menos a miña intención, presentar unha nova moción para aprobarla e rogarlle á Diputación que acepte estes 2 puntos. Abrir a oficina, que o fará de maneira voluntaria, agora xa non temos posibilidade nada máis que de maneira voluntaria, é como pedirle un favor, e establecer o cobro de sancións e multas. Por que o digo? Porque no momento que xa outra vez renovamos o convenio, ahora sí que é algo gracioso que a Diputación acepte o noso requerimiento. Antes non. Antes era unha exigencia que podíamos impor na nova negociación. Que ocorriu con este punto do orden do día? Someteuse a votación nun pleno e aceptouse revocar o que habíamos aprobado no pleno. Aceptouse. Por tanto, continuaba vigente o contrato coa Diputación. A delegación da Diputación de cobro de impostos e de tasas. Pero produjouse un erro tamén neste Concello. Outro novo erro que admito como propio. Qual foi? Que entendíamos nós que tiña que ser por maioría absoluta. Como nese pleno asentáronse os representantes do grupo municipal do Partido Popular, pensamos que tiñamos maioría absoluta. E foi un erro, porque ten que ser maioría absoluta non dos asistentes, maioría absoluta dos integrantes da corporación. Por tanto, a maioría absoluta dos integrantes da corporación son 6 persoas. Como votamos 5, porque xa había renunciado o noso concelleiro, votamos 5, pois, lógicamente, non estaba ben feita a votación. Entón, temos que volver a ter o punto de orden do día, que é volver a votala. Non porque haya modificación algunha nese punto, sino simplemente porque a votación ten que ser por maioría absoluta. Ahora sí que hai maioría absoluta e sometemos a votación. Doulle a palabra ao Partido Socialista, que teña que decir. O Partido do BNG? Non estamos de acordo con esta proposta, xa estivemos outro día e volvemos a estar. Lamentamos o error, por suposto. Vale, error, podo falar, sí, non? Digo, claro, non teño a palabra. Dame vostede a palabra. Vale, error, vostede sabe que vostede mandou facer un escrito para revocalo, o sea, revocar, que nunca foi convenio, nunca, foi delegación de competencias. Delegación de competencias. Vale, non é convenio. Perfecto. Vale, sí, bueno, vale, usted empezou dicindo que era un convenio. Se usted quere aludir a un proceso semántico, deulle razón. A palabra exacta é delegación de facultades, correcto? Efectivamente, vostede pode cambiar ano a ano. Esa é a primeira cousa. Nos levamos a pleno 2 veces. Vostedes non. Querían entorpecer o goberno que nos tiñamos para que non tuveramos ingresos, lógicamente. Se tú non cobras na recaudación, como vas a ter ingresos? É imposible. E iso usted participou para que non o tuvemos. Que pasa? Que despois, sí, valeuse do alcalde de Tabadela, que parece que é o que manda ahora mismo, foi a Diputación, dixo, oye, isto hai que cometer un erro. Foi así, cometeron un erro, porque isto é imposible, se nos non recibimos o diñeiro ahora mismo, que nos están generando os impostos, xa non son os impostos directos da xente, son os impostos do IBI, ademais, que temos embalses, entonces, eses embalses, pois, ao mellor, é 1,5 millón e pico de euros. Como vas a ter tú ahora mismo cas, se non case cuartos? Sí, o que palabra. Pero vostede sabe que a culpa foi sempre súa. Vostede falou cunha funcionaria que quería o escrito facelo daquela maneira. Votaron en contra en 2 plenos. En 2 plenos votaron en contra. Xa levamos 2 plenos sempre votando en contra. Facendo a pinta, como chamaban antes. Vale. Nos estamos de acordo, sí que estamos de acordo en aprobarla. Por qué? Porque vemos un beneficio para a veciñanza.
O que me extraña ahora mismo que tantos dous grupos que votaron antes en contra, ahora que se poñan de acordo porque ven que é necesidade. E que necesidade? Como non vai ser necesidade? Ou facer unha licitación, que veña unha empresa, e que cobra os impostos, e despois que non se ingrese, porque este podemos cobrar do 70, non sei exactamente, pero 70-80% danche incluso anticipadamente. Vostedes non se pediramos 50.000 euros, que xa non nos deron, vostedes ahora están con 600.000 que si os van a dar. Pero non diga que foi unha cousa do Partido Popular. Nos levámoslo a pleno. Levámoslo a pleno 2 veces. E creo que falei con vostede e teño o escrito e teño un compromiso da vicepresidenta de Diputación. Teño un compromiso que yo mostrei, dicíndolle, igual que, bueno, outras cosas, pero estamos falando deste tema ahora mismo, donde me decía que puñan unha persona aquí 1 ou 2 veces á semana ou 15 días. 1 ou 2 veces. E que iban a recaudar multas e todo o que se lle comandar ao Concello. O sea, que non bote a culpa ao goberno anterior. O goberno anterior fixo todo o necesario para poder o facer. O culpable é vostede, Aí teño que dicir así es, vamos a ver, usted non se acorda cando lle dixo unha funcionaria, no, o escrito quero así, pues podemos outro escrito, e non, eso non me vale, quero isto. Se acorda? Claro que sí, correcto. Fixo, sí. E que eres escrito, señor voceiro do Partido Popular? Quitar todo. Que dicía o escrito? Quitar todo, que non queríamos convenio, cando jamás en la vida foi convenio. É a primeira vez que me reconoce. Increíble, de verdade. Empezou falando de convenio, non é convenio, é delegación de competencias. Non é increíble, é a realidade e a verdade. E eu lle digo, exactamente así. Dígolle que si vamos a votar a favor, por que? Por a veciñanza, porque é necesario. Se tú non tes ingresos, é imposible poder funcionar. Entón, con eso, penso que o digo todo. Pero terminamos entonces. Terminei. Podría contestar? Sí. Vamos a ver. Eu non sei se usted interpretou ben as miñas palabras. É que usted retorce o argumento e o discurso, e ao final, perdone, estou falando, depois falo usted. Sí. Usted retorce o argumento, o discurso, para tratar de justificarse, entonces usted que deriva totalmente do que eu lle acabo de decir. Primeiro, vou a repetir para que lle quede ben claro. O que eu dixen é que nós presentamos un escrito de denuncia do convenio 6 meses antes do vencimiento para renegociar o novo convenio. Por tanto, ustedes, que eran quen gobernaban, tiñan que haber renegociado ca Diputación un novo convenio que dixera unha nova delegación, para usar semánticamente a palabra correcta, unha nova delegación de facultades, donde esa delegación permanecía idénticamente igual, con todas as condicións, salvo que había que incorporar que abriran a oficina e que cobraran as tasas e multas. E durante 6 meses, vostedes non negociaron esa nova delegación de facultades e permitiron que chegara o 31 de xulio e vencera esa delegación de facultades. E foi cando nos quedamos sin medios para poder cobrar os impostos. Pero ustedes tuveron 6 meses para negociar ese convenio. Esa é a primeira explicación. Por tanto, é que ustedes non fixeron caso do que se había presentado un escrito de denuncia do convenio solicitando... Convenio ou delegación? Perdón. Delegación. Volvemos ao semántico, usted entende perfectamente. No, bueno, é o mismo, no. A nova delegación de facultades na Diputación para cobrar tasas e multas. Usted tiña 6 meses para renegociarlo, e usted durante 6 meses non o renegociou. Usted dixo a min que había que elaborar un novo convenio, e eu dixenlle, é competencia de vostede, usted renegocie o novo convenio, literalmente redacteo e leve a pleno, e se é correcto, aprobamos en pleno. Usted veu cunha artimaña das que eu xa sospeitaba. Vou a explicar enseguida. Usted acaba de decir que me amosou un escrito donde decían que a Diputación se comprometía a abrir a oficina unha vez cada 15 días, ou cada 15 días exacto, e que cobrar multas e tasas. E eu dixenlle verbalmente, personalmente, a min non me vale un compromiso. O que nos lle pedimos é que ao renegociar o novo convenio figure nese convenio ese compromiso. Por qué? Porque eu non teño capacidade de análisis para saber se a persona que mandou ese escrito ten competencia suficiente, facultades delegadas suficientes para plasmar ese compromiso nun convenio. E, por tanto, o que lle pedíamos era, eu dixenlle ben claro, iso que lle prometen a usted mediante un escrito é moi sencillo, elabore
unha nova delegación de facultades que incorporen esas dúas circunstancias, apertura da oficina e cobro de impostos. Era tan sencillo como eso. E usted, se hubiera traído eso aquí a pleno, hubieras aprobado. Usted o que trouxo aquí ao pleno é dicindo que aprobáramos o convenio tal como estaba, e o respaldo que tiña era unha carta. E eu dicíalle que non servía unha carta, que nun pleno apróbanse feitos tangibles, recollidos nun documento asinado polo Concello de Viana do Bolo e pola Diputación. Así é como se funciona, non cunha carta de compromiso. Iso, ante a lei, non ten ningún valor, porque a persona que afirma pode ser que non teña capacidade suficiente como para comprometerse nun escrito, nun convenio, ou sea, no convenio ou na delegación de facultades suficientes. Iso foi o que pasou. O relato é este. É dicir, durante 6 meses tuvo usted tempo para negociar un novo delegación de facultades. Por que non a fixeron? Pregunto yo ahora. Bueno, xa pode parar, vale. Sí. Levámola a pleno 2 veces. Pero que levou a pleno? Pois, hombre, vamos a competentes. Teño a carta, vamos a ver, teño a carta, teño Usted non sei que é o novo convenio firmado. Xa dixen que isto non é un bar, usted é quen ten que representar e o presidente ten que decir, se me deixa falar, non me conteste, non son preguntas. Non son preguntas. Resposta. Vale, a resposta. Usted fixo fatal, usted quería pois que non fixéramos nada, que nada, englobarnos aí. Vostede, ademais, foi o culpable, digo yo sinceramente, foi o culpable, vostede sabio, que vostede foi quen dixo escrito, dixo unha funcionaria, non, hai que facelo así e así, vale, a funcionaria dixo así, cando se quitou. Logo presentamos outro, que está firmado por a vicepresidenta da Diputación, vicepresidenta creo que é alguén, e levámoslo a pleno, e vostedes votaron en contra. E con isto non quero, sei que ten moita labia, pero non ya creo, sinceramente. Gracias. Sinceramente, sí, sei que sí, que fala moito, pero non é así. E vostede darse de conta, e o que sí ten que dar, o que sí ten que ver, porque me está falando, primeiro de delegación, convenio, primeiro convenio, delegación, convenio, delegación. É unha delegación de competencias, tú, cada ano podela quitar. É dicir, tanto tú como a perdón, estou falando de tú, tanto a Diputación con 15 días de antelación pódese quitar, é dicir, non, nos queremos dar unha empresa ou nos queremos tal, como a Diputación pode decir o mismo. Non, mira, non vos quero. Ven outro, porque había moita xente esperando. Había xente esperando, como é un concello do bar. Estános atendendo. E vou dicir unha cousa, estános atendendo, e isto tamén gracias a nós. Porque nos dixemos que é necesario, e é super necesario para Viana. Porque nos ahora mismo, como vai a facer os pagos? Se vostede non ten ingresos, como vai a facer os pagos? É imposible. Pero se a resposta ten usted mesmo. Non, claro que teño. Usted fai unha pregunta que usted mesmo ten que dar a resposta. Sí, vale. Xa lle digo que ten pero é que non chegamos a un acordo. Pero sabe qual é a súa resposta? Usted está me preguntando como nos quedábamos sin cobrar impostos, e usted ten a resposta. É porque durante 6 meses non negociou unha nova delegación de facultades. Estou dicindo claramente. Non negociou. Leveina a pleno 2 veces. Pero, señor, vostedes votaron en contra. Tanto un grupo como outro. Eu non lle podo dicir outra cousa máis. Pero, señor portavoz, perdóneme, permite un momento que conteste a miña pregunta, que é moi taxativa e moi clara, entrecomillado. Sí. Por que en 6 meses usted non negociou unha nova delegación de facultades donde se incluíran solamente 2 puntos? Cobro de taxas e multas e abrir a oficina de recaudación unha vez a semana. Era simplemente o mismo convenio incluir esa... No, durante 6 meses usted non o fixo. E ahora dice que a culpa é que se gasta sin cobrar os impostos en vosa. Pero usted en 6 meses, por que non levou a término o acordado nun pleno? Usted presentou unha carta de denuncia do convenio, porque lle exigimos nos, como condición para aprobarlle unha modificación orzamentaria de importe de 91.000 euros. Eu negociei con vostede e dixelle, aprobamos esas facturas porque son pa xente que pagou a mascarada, porque se avecina unha nova mascarada e hai que pagar todas esas... aprobamos 90.000 euros. Como condición era que usted denunciara o convenio por escrito, porque usted se negaba a facelo por escrito. E foi como se redactou o escrito. Se usted redactou un escrito, presenta ante a Diputación, con 6 meses de antelación para negociar a nova delegación, a miña pregunta é, por iso usted ten a resposta, non a pregunta a min, é, por que usted en 6 meses non redactou, escuta a palabra textual, non redactou un novo convenio de delegación de facultades que a Diputación? Pregunto por qué. Usted dice, me tiña unha carta, eu pregunto que a carta non sirve, por que non presentou aquí no pleno o novo convenio? Dígame por qué, en 6 meses. Podo falar? Claro. Vale, señor secretario, se fai vostede o favor, busquemos plenos anteriores, darei as fechas cando nos o presentamos ao pleno.
Vale, non quero discutir torpezas. Xa o darei, xa o publicaremos e xa o verá todo o mundo. Non teño nada máis que decir. Non teño nada máis que decir. Porque vostede está dicindo que non o presentamos, mira, vamos a mirar os plenos, e cando miremos os plenos... Pero vamos a ver, perdón un segundo. Usted é capaz de afirmar agora aquí, ante todo este mundo, de que usted trouxo aquí este pleno o novo convenio incluindo os outros puntos. Pero que non é convenio, que é unha delegación. A nova delegación, trouxo usted que nova delegación con os outros puntos. É capaz de afirmarlo aquí? Sí. Públicamente? Sí. Mire, usted é capaz de eso porque voy a decir... Eu xa lle pedín ao señor secretario. Perfecto. Que usted traía aquí un novo convenio con esas dúas cláusulas. Acórdese ben do que está dicindo. Que usted trouxe aquí un convenio para aprobarlo en pleno, incluindo dúas cláusulas que decían apertura da oficina dentro dese convenio, Xa había un traballador, xa incluso había un traballador. Non, eu estou dicindo, se usted trouxo a pleno un convenio que decida... Xa yo preguntei, mire, perdóneme unha cousa, non vamos a discutir, porque non terminamos, eu sinceramente así non terminamos, eu xa lle pedín que busca as actas, que traiga as actas, e se me teño que retratar no momento que sea, por retratarme. Perfecto. Voy a hacer otra matización. Usted acaba de decir aquí públicamente que ese convenio, perdón, esa delegación de facultades era anual. A facultade de dejada, o sea, de dejación das funciones de cobro por parte da Diputación e por parte do Concello de Viana. Vou traer no próximo pleno o convenio que trouxe, bueno, o convenio, a delegación de facultades que a presentei aquí un día nun pleno, elaborada no ano 2008 por vostede, firmada por vostede. E aí decía, expresa e tácitamente, que ese se renovaba tácitamente por 5 anos, cada 5 anos, e a próxima renovación tácita era o 31 de julio, que 6 meses antes había que denunciarlo. Usted sigue mantendo de que ano a ano se podía denunciar? Mantengo públicamente eso? Sí, podía falar. Sí. Vale, que é un convenio, que é unha delegación. Unha delegación. Pero que é un convenio, fago a pregunta, que é un convenio e que é unha delegación. A delegación. Pero que é un convenio. O convenio é unha cosa diferente. Eu estaba gustando, como usted vai ao tema semántico, digolle que a palabra exacta é delegación. Delegación. Vale. E esa delegación que estaba firmada por vostede e a Diputación, dice vostede que recollía que ano a ano se podía denunciar. Dígalle vostede. Non, xa llo direi eu, non se preocupe. Dígalle vostede. Pero que non pasa nada, no próximo pleno vou traer unha delegación de... Se é unha delegación, tú cando tes unha delegación non é un convenio. Non se preocupe. Non me preocupa, xa lle digo que ademais é que non quero discutir, porque eu penso que hasta estamos aburrindo a xente. Se é unha delegación, a delegación é cando as partes tela por un ano, cando as partes dicen en 15 días, 20 días, non sei, creo que son 15 días antes, oye, cerramos isto, punto, se coge outra empresa, lo que sea, eso é unha delegación. Vale, non é convenio ningún. Pois é moi fácil, non hai problema ningún. No próximo pleno eu vou traer a delegación e comprometo ante todo o mundo a leela literalmente. E se eu non teño razón, digo, señor portavoz do Partido Popular, perdone que ten usted razón, pero se non, usted terá que rectificar e decir, equivoqueime ou non me equivoquei. Mire, aí non me vou porque teño, mira, é que ainda estuve lendo antes. Non pasa nada, faltan 2 meses. No, pero mire, faltan 2 meses. Pero non, pero é que indo lin esta mañá. É dicir, vamos a ver, non pon nunca el convenio. Outra vez, delegación de... Claro, pon por 5 anos. Tú nos 5 anos, é dicir, tú ano a ano, e se non falo de costos agregados... Non, pero eu teño unha delegación que pedín aquí no Concello, non poder, amosei aquí públicamente no pleno. Sempre dixo que era un convenio. Por lo menos xa sabemos que é unha delegación. Pero ten vostede razón. Para que vamos a discutir? No próximo pleno, falta nada, 2 meses. Eu vou traer a delegación e vamos a ler aquí públicamente punto por punto. Non tocho así, vou lerla públicamente. E se en algún sitio di que ese convenio pode ser denunciado ano a ano, pido públicamente, digo, admito mellor e pido perdón. Pero se non, espero que vostede teña a lealtade de coller e decir, sí, ten usted razón, equivoquei meu. Por cada dos vamos a decirlo aquí públicamente no próximo pleno. Vamos a ver, que non quero ser tozudo. Entendamos tú, non quero ser tozudo. Se é unha delegación, é unha delegación. A delegación, aunque te poña 10 anos, se é unha delegación, aunque te poña 10 anos, tú podes retirar ano a ano. Eso dice usted, ¿verdad? Sí. Pues eu digolle que entonces, ¿por qué tuvimos que denunciarla con 6 meses de antelación? Queda o 31 de julio. Porque fixemos o indio, simplemente. Que non fixeron o indio? Vostedes.
Pero quen firmou a denuncia nada máis que usted? Pero vamos a ver, pero se usted fixo fai o escrito. Pero quen presentou a denuncia ante a Diputación? Usted? Pero por a forma... Pero usted é capaz de firmar unha pelada. Se me acaba de decir que había unhas facturas. Se me estaba dicindo que había unhas facturas. Claro. Bueno, eu non entro máis. Eu quería solamente dicir algo sobre este tema. Moi escueto, non vou encrellarme nestas discusións semánticas sobre delegación ou convenio. Non solamente quero dicir que xa trouxéramos tamén nos a pleno esta denuncia desta delegación no seu día, tamén a trouxe o Partido Socialista, votouse a favor nas veces que se trouxo aquí, por lo menos pola nosa parte, polo Partido Socialista, e nos eu quero solamente explicar a situación polo que se trouxo. É dicir, non é unha cuestión semántica de porque ten que facer a recaudación a Diputación ou non, solamente porque, a ver, a oficina de recaudación que tiña a Diputación tiña un traballador. No momento que ese traballador se xubilou, non houbo outro traballador sustituto. E temos que ter en conta que o Concello de Viana paga 60.000 euros á Diputación pola recaudación dos impostos. Entón, se paga 60.000 euros por recaudación dos impostos, eu penso que os ciudadanos e as veciñas e veciñas de Viana teñen dereito a que haxa unha persona aquí que no tema da recaudación os atenda e non teñan que dirixirse por teléfono ou por vía telemática á Diputación. E por iso, fundamentalmente, é porque se este convenio se denunciou para que trouxeran unha persona de atención ao público. Iso é o fundamental. Só quero interrumpir unha cosa. Convenio ou delegación? Que? Convenio ou delegación? A delegación. Neso estou de acordo. É dicir, a delegación. A delegación. Eu neso estou de acordo no primeiro momento, é que é unha delegación. É dicir, iso é o fundamental. É dicir, págase 60.000 euros á Diputación por recaudar os impostos e resulta que non hai unha persona para atender as persoas, as veciños e veciñas de Viana que teñen algún tipo de problema ou que sea por o tema dos impostos. Entón, teñen que dirixirse ou por vía telemática ou por teléfono. Moitas veces non dan amañado e é un problema para a población de Viana. Entón, lóxicamente, se cobra 60.000 euros, pois teria que haber unha persona para atender, como había no pasado. E eu fui un alcalde cando estaba a delegación nas competencias na Diputación, estábamos contentos porque había unha persona que atendía ao público e esa persona, pois, calquera ciudadano de Viana, calquera veciño ou veciño iba ali e calquera problema que tuvera con relación aos impostos, yo lo atendían e yo lo solucionaban, ou no catastro, no IBI, no que fora. Entón, hasta aí ben, que pasa? Que no momento dado quitaran a persona porque se xubilou ou polo que fora e non sustituíron. Entón, iso era o problema, porque se cobran, non é que quitaran o cobro que tiña que facer Viana. Viana seguía pagando o mismo, e sin embargo non había unha persona de atención. Entón, iso era o fundamental. E despois, lóxicamente, claro, a Diputación cobra os impostos e ingresos nas contas do Concello de Viana trimestralmente, semestralmente, según coincide. Non é que ingrese cada persona cando ingresa o seu imposto do IBI urbano, rústica ou dos coches e ingresa nunha cuenta da Diputación, e pois ven a liquidación, é dicir, non é que entren nos cuartos directamente nas contas do Concello. Entón, é dicir, que era un agravio, porque nós pensamos de que por eso se trouxo isto e se votou no seu día, porque nos parecía un agravio. É dicir, primeiro, non había unha persona atendendo ao público, que teria que habela. Cobran os 60.000 euros e encima os cuartos non se ingresan nas contas do Concello, ingresan nas contas da Diputación, que despois semestralmente fan as cuentas e ingresan. É dicir que, claro, iso era abusivo por parte da Diputación e por eso nos trouxemos de que ou puñía a persona como mínimo ou senón que podía que se denunciara, e por eso estábamos de acordo. Que pasa? Que o que acaba de dicir o alcalde, pois realmente, como a Diputación puxe un traspada á parede ao Concello nese momento de que ao día seguinte, se non se revocaba ese acordo, ao día seguinte, se non se revocaba o acordo que non facía a recaudación dos impostos, pois claro, non se pode quedar sin recaudación, a pesar de que xa os deste ano están recaudados prácticamente todos os que dependen deste convenio, pero se non hai ningún organismo co recaude, pois ao final, claro, entón hai que volver atrás. Hai que volver atrás para que se recauden, pero eu penso que, e eu sigo estando de acordo, que se a Diputación e o BNG sigue estando de acordo que se a Diputación non pode personal,
que se pode, que se faga a denuncia desta delegación de competencias de recaudación de impostos. E seguimos estando de acordo. Pero, bueno, neste momento hai que tirar por esta vía porque senón quedase sin rica. E isto é a opinión que mantuvemos no pasado e seguimos no anterior. Non é cara a mí, será cara... Claro, digo, en general, eu estou me referindo en general, non me estou me referindo a vostede. Non é que estou agora debatindo yo a usted, estou debatindo a posición... Unha preso mellor, en vez de cobrar o 5%, cobra o mellor o 7%, cobra o 8%, non o sei, eu non sei. Estamos dicindo o que cobra a Diputación. Eu xa zancei, con eso zancei el punto. Que son 60.000 euros que están nos orzamentos do Concello de Viana, 60.000 euros para pagar a recaudación municipal. Que 60.000 euros dá perfectamente para poñer... É un 5%, hai que mirar os ingresos e sobre os ingresos... Está perfectamente válido a ver, eu se non con a recaudación de 60.000 euros, de un cobro de 60.000 euros non é capaz de pagar un traballador, pois pareceme que 60.000 euros que xa dá para pagar un traballador. E máis, despois, o resto dos trámites... Depende de onde traballe. Se traballa no Parlamento, a non. Bueno, eu non sei o que cobra un recaudador ou unha persona que traballaba aquí. Por eso, non o sei. Non o sei. Eu non sei o que cobraba. Vale. Cando vostede queira someta a votación. Bueno, sometemos a votación, entón. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, pues logo deste duro debate pasamos ao seguinte orden. Esperemos que sean máis sencillos. Sean máis pequeno. Serían máis sencillos. Bueno, eu creo que sí, que isto vai ser máis sinxelo. A ver, quinto, proposta dos días festivos locais para o ano 2026. Vou me permitir entonces facer unha pequena intervención. A nos ocorriusenos, como é bastante complexo non elexir uns días festivos, porque este ano o día 16 de agosto é domingo, entonces temos que recuperar un día festivo. Entonces, bueno, nós desde aquí, desde o noso grupo, empezamos a darlle voltas que podía ser mellor ou peor. E, bueno, en principio pensamos, ¿no? Nos optamos porque quizá o 13 de febreiro, que coincide o mismo co ano anterior, é dicir, xoves de comadres, venres, coller festivo. O ano pasado fixo, sí, e coincidiu feira tamén. Pois nada, este ano volveu a coincidir feira. Volve a coincidir con festa 13 de febreiro, día de feira. Entón, claro, vimos esta tesitura de sabemos que hai xente a favor, xente en contra, e ocorriusenos, pois, sacalo, supoño que xa sabedes, non? Públicamente, someter a unha votación para pulsar a opinión, para podernos ter unha base que nos permitira unha opción. E, bueno, fixémonos, non? O resultado non é que sean demasiado halagüeños, pero, bueno, o resultado da votación, digo lo cual foi polo 13 de febreiro, 49 votos e 5 comentarios. Chamo comentarios porque, ainda que son favorables, había comentarios, non? Sobre eso, 49. Po 6 de febreiro, un voto. Po 17 de agosto, 17 de agosto é o que lle correspondería ao día seguinte, de domingo. Pero, claro, nós non o propuxemos porque son 3 días festivos, e, claro, os comercios non poden estar 3 días festivos pechados, entón podía ser máis dificultoso e pensamos que era mellor a outra data que dixemos o 13 de febreiro. Pero, bueno, 17 de agosto, 6 votos e 6 comentarios. E o 2 de novembro, que tamén propuxéramos na votación, na enquisa, era porque, bueno, o día 1 é festivo, entón pasaríamos ao día seguinte, faríamos aí unha especie de 2 días festivos. E sería o 2 de novembro. E a favor desto hubo 11 votos e 8 comentarios. Entón, bueno, a proposta, vindo isto que non estaremos aquí, lógicamente vamos a escutar as opinións e faremos o que a maioría consideredes oportuno, pois sería establecer venres 13 de febreiro e mércores 18 de febreiro. É dicir, o mércores de cinza, como toda a vida, e añadiríamos o venres día seguinte do xoves de comadres. E, bueno, pois un pouco máis teño que decir, xa sabedes o resultado da votación, e agora, pois nada, pois pedimos a opinión, entonces preguntámosle primeiro ao goberno, ao Grupo Comunidade Socialista, e preguntámosle entonces a opinión, a súa opinión. Nos xa o ano pasado propoñéramos de que cando hai moitos días festivos seguidos no mes de agosto, cando coincide o día do patrón, que é o San Roque, pois un día festivo ou inhábil, que é mellor cambiálo pois para outra data, porque senón xuntanse moitos días festivos nesas, e o que dices, pois bueno, que tantos días festivos, pois que poden, pois claro, o comercio e moita xente, pois realmente pois ten que seguir abrindo, non pode ter tantos días pechados. Entón, que era mellor trasladalo ao Antroido, e a nos pareceu ben o ano pasado a proposta despois do día de xoves de comadres, que é un día moi importante, e que a xente pois sale pola noite a divertirse, sale pois a disfrutar dese día,
e que, bueno, o día seguinte, un pouco, pues, para seguir no entroido, pues, que sería un día acertado, e por eso tamén nos parece ben este ano. Non lle a palabra ao Grupo Municipal do Partido Popular. Para nós estamos totalmente en desacordo. O 13 de febreiro parecenos unha salvajada, palabras miñas, do meu grupo. Eu propuño o 17 de agosto, vostedes teñen maioría, voten o que teñan que votar, e punto. Sí, o miércoles de cinza, dá o mesmo mércoles con martes, e despois o 17 de agosto. Sabemos que abren aunque sea festivos, sabemos que tivemos problemas cando foi o ano pasado, que foi o día de feira. Usted incluso me chegou a reconocer que se equivocaran nunha conversación que tivemos. Sí, sí. Pareceme, non me parece ben, simplemente, oye, nos pomos o 17 de agosto, o miércoles 18 de febreiro e o 17 de agosto, pero bueno, libremente... Teño que dicir que eu estaba de acordo con vostede cando decía, porque vostedes dicían que non cambiaban a feira. É dicir, é que o que pido é, o que nos propomos é, o día venres 13 de febreiro, que é día de feira, que se cambia a feira para outro día. Ustedes, na primeira proposta que fixeron aquel ano, cando fixemos, ustedes non eran partidarios de modificar o día da feira. Dixeron que non iban a cambiarla. E despois cambiaron, perfecto, digo que dixeron que non é cambiado. Non se cambiou. Non se cambiou porque hai unha ordenanza que dice o que hai, pero é igual. É dicir, non nos vamos a outra vez a andar no mesmo... Pero non o que queremos pedir é que se se pode modificar a feira, modificala, porque non, pois entonces temos un problema de que os comerciantes teñen que abrir. Terán que cambiar a mellor ordenanza, non o sei. Claro, pero nós tenemos un problema, e é que o día de feira teñen que abrir os comerciantes, ou habrá comerciantes que se neguen. Oye, vamos a ver, estamos aquí, somos tal, poden... A ver, o tema da feira, sabemos todos que cando coincide no día festivo que se cambia. Estou dicindo. É dicir, a ordenanza permite, cando coincide en domingo, cambia. E o festivo igual. Cambia sempre. Pero sí, pero eu digo que hai unha ordenanza, por eso ordenanza... Entón, se coincide un día festivo, podese cambiar perfectamente, sin problema. Pero eu non dixe que non se cambiar, ojo. Dixen que hai unha ordenanza. Ten que ver, pero non impiden. Vale. Nada, perdón. No, vale, oye. Que as maiorías ganan, non hai nada. No, pero non estou falando por imposición da maioría. Estamos dialogando cual é a mellor data. Se usted nos convence de que esa data é mala por o motivo que sea, pois por que non vamos a escutarlo? Ao contrario, pode ser que teña usted razón. Pero estamos dicindo por que nos argumentamos e usted argumenta outra cosa en contrario. Si non pasa nada, a mí parece perfecto. Pero eu digo que si se pode modificar a feira, porque si non temos que abrir o día de feira os comerciantes, entonces sí que é un problema. Pero hai a ordenanza é o que están dicindo. Se é dicir, se por exemplo se o 28, non sei se é o domingo, cambia para outro día, se se cambia para o sábado ou algo deso. Pois a ordenanza dice o que hai que facer. Pois todo un día festivo podese cambiar para o día anterior. Non digo nada deso, pero simplemente non vai. É que eu creo que, vamos, eu o que lle digo é que creo que o que usted propón, que non digo que sea descabellado, 17, o único argumento que nos vemos en contra é que son 3 días festivos. E 3 días festivos os comerciantes sí que teñen que abrir. Usted viu algunha vez, solo perdón, viu algunha vez que estuveran 2 días cerrados? Non, abren. Ahora últimamente sí que hai 2 días festivos pechados, sí, ahora sí que fan últimamente. Sí, os comestibles, hombre, que sí, bueno, é igual, xa veremos como sí. Vamos a entrar tajo con unha polémica. No, estamos falando aquí unha polémica. Eu digo que últimamente, é certo que decían, pero é decir que é certo que últimamente os comercios sí que hai algúns de comestibles, a maioría, que cando son 2 días festivos non abren. Sí que o teñen feito últimamente, pero bueno, é igual. É son voluntad deles, pero o que queremos é facilitarlle tamén aos comerciantes non perjudicados. E, por tanto, se o día de feira, ese día, temos que facelo, sí que o perjudicamos porque teñen que abrir. Se podemos mudar a feira para outro día, a feira celebrase igual e eles non poden disfrutar dese día. É unha proposta, é unha proposta. Usted somete a votación e punto, non é? Según non lle podo decir outra cousa. Sometemos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Entonces queda establecido como días festivos o día venres 13 de febreiro e mércores 18 de febreiro, que coinciden o día seguinte do Xoves de Comadres e o mércores de cinza. Entón pasamos ao seguinte punto do orden do día. Sexto punto do orden do día, designación de Daniel García García como xuíz de paz titular deste Concello. Bueno, hai que someter a votación, solamente hai unha candidatura que é a de Daniel García García, entón non haber naide máis, pois simplemente ratificar con o noso voto se aceptamos que continúe como xuíz de paz o designado Daniel García García.
Doy a palabra ao Grupo Socialista, doy a palabra ao Grupo de BNG. No, é a única candidatura. Doy a palabra ao Grupo Popular. Vale, entonces queda aprobada a designación de Daniel García García como xuez de paz titular deste Concello. Solamente se queda a votación. A votación, sí, claro, a votación. Votos a favor, todos, non? Ben, punto número 7. A ver se somos capaces de tirar unhas bombas. Encendendo de macheros. Aprobación se procede da apertura da licitación do contrato de axuda do fogar polo procedimento aberto ordinario suxeito á regulación armonizada. Bueno, pois nada, pois temos aquí a documentación pertinente cos informes emitidos donde dicen que podemos proceder á licitación do servicio do fogar, da axuda no fogar, en precarios de fai 3 anos, é dicir, vencidos de fai 3 anos, e se conseguimos aprobar hoxe, pois solamente teria que decir que para mí sería unha ledicia, moita mellor ledicia para os traballadores e para os usuarios, por suposto. Pomos fin a un dislate que se produjo durante 3 anos con un convenio vencido, onde estábamos perxudicando as traballadoras porque vían mermadas as súas posibilidades de melloras laborais e económicas e, lógicamente, tamén a atención que poden recibir os usuarios, inda que sabemos que esta situación non significaba que por parte dos traballadores non prestaran atención debida aos usuarios, sino ao contrario, pero os usuarios tamén estaban ca espada de Damocles en riba, porque se hubo unha folga, sabían que en cualquier momento podía haber outra folga, e cando hai unha folga, a asistencia sí que é a mesma, pero non ca mesma intensidade ni ca mesma dedicación. Entón, creo que isto pon fin a ese dislate que digo que se produxo. A mí parecería unha grande dicia que conseguíramos sacar a licitación, que se fixera canto antes, que conseguíramos que as reivindicacións que lle corresponden aos traballadoras e traballadores se levaran a término, que funcionara perfectamente ben e que non se puxera ningún tipo de incidencia. Entonces eu que teño que decir que sería para min unha ledicia enorme, como para todo o mundo, esperemos que non haya ninguna traba. E se en alguna cousa cometemos un erro, pois a ver se podemos entre todos solucionarlo e que salga este adiante o máis rápido posible. En eso estamos. Eu non teño nada máis que decir. Queremos elaborar un informe, temos toda a documentación para proceder á licitación. Entonces, ahora, digo a palabra aos grupos municipais para que cada un manifeste a súa opinión. Doi a palabra ao Grupo Municipal Socialista. Doi a palabra ao Grupo Municipal do Partido do Bloque Nacionalista Galego. Non estamos de acordo, xa é un tema que leva de vello, que xa falamos aquí moitas veces dese tema, houve diferentes propostas, houve debates, houve moito debate sobre todo neste ano a finales do ano pasado. Entón, por fin, vai para diante, agora o interesante é que sale a licitación, que seguindo os trámites legales faga todas as propostas ás empresas que teñan que facer a proposta que consideren para facer este servicio e que salga cuanto antes e xa está. Se pode ser antes que non se espere despois. Era máis. Perdón, debe falar así o Grupo Popular, perdón. Vale, a aprobación, é dicir, está todo preparado. Mañá, por exemplo, xa se pode licitar, se non é mañá é pasado, ou é o mismo que veu no pleno anterior? Non é meu. Porque aquí dice da apertura da licitación do contrato de axuda no fogar. Claro, a apertura da licitación. Eu estou mirando os expedientes, aí dixen, estou mirando os expedientes non vin exactamente nada. Eu non sei se falan cos técnicos ou non falaron, porque hai, xa non vou entrar na ordenanza, nem vou entrar en outras cousas, pero despois hai unhas cláusulas administrativas, hai os plegos técnicos, e a mesa de contratación creo eu que debe haber un técnico despois do que nombre vostede, é dicir, nombrarán pois ao mellor a xente que vexan capacitada, funcionarios ou que sexan, para estar na licitación, e logo despois penso que debe haber un técnico. Eu eso no expediente non o vin. Entonces si me gustaría verlo. Ojalá, o sea, de principio xa llevamos a decir que vamos a votar a favor, pero quero que isto salga xa, é dicir, non vamos a seguir na mesma. Entonces, eu quería ver na mesa, decir, bueno, pues hai funcionario tal, e temos un técnico, pues mira, pues o que fixo o proxecto, que non fixo o proxecto, o que fixo outro proxecto. Porque sabe vostede que iso estaba todo preparado. Claro. Todo preparado. Bueno,
Perdone, non sei se veu o papel de Europa. Os documentos de Europa. Usted non se preocupe que esa información ten que ir a Europa. A información da licitación... Sí, que xa veu de Europa. Non ten ninguna información de Europa. Hai que informar a Europa de cando salgamos en contratación. Hai que informar, foi o que dixen outro día. Bueno, eu é un... Foi o que dixen outro día. Claro, dixemos vostede outro día que faltaba un documento de Europa. No, que faltaban varios papeles entre esa comunicación que facamos a Europa no momento que salga a licitación. Sí, é necesario. Sí, é necesario, según o informe do secretario. Vale. É necesario informar a Europa, sí, claro. Sí. A Unión Europea, sí. Hostia, vale. Non En teño nada máis que cuanto ao papel do técnico, usted sabe que hai un informe técnico dunha... Pero é que estou mirando a carpeta, mire que estou buscando ese documento de Europa, e non o encontrei. Pero documento de Europa, pero que non hai que ter ningún documento de Europa, hai que comunicar a Europa. Pero xa o dixo vostede no pleno anterior, que estábamos todos. No, usted entendeu mal o pleno anterior. Usted entendeu mal. Eu entendí mal. Sí, usted entendeu mal, sí. Vale. Usted está me preguntando a documentación necesaria. Vamos ya, mire, non quero... pero sí que yo quero aclarar. Usted dice que aquí falta... Usted sabe que ustedes se encargaron a unha gestoría ou a unha empresa de consulting elaborar un pliego de condicións. Vale. Por ese pliego de condicións está elaborado todas as condicións que permiten sacar a licitación. Entón, o que vamos a facer é, según o acordo dese pliego, sacar a licitación con toda a documentación necesaria. Hai un proceso que temos que cumprir, pero o primer proceso é aprobar. Si non podemos sacar a licitación. Si se aproba no pleno, sale a licitación. E, por certo, non quería entrar a debater, pero pode ter que decirlo. Diga. Voy a decir. Diga. No pleno anterior, cando foi que non podemos sacar a licitación, é porque había que cubrir unha partida. Que vostedes, cando presentaron os orzamentos que aprobaron, faltaba unha partida para completar o que a empresa esa que ustedes contrataron decía que era necesario contratar. Falaban dunha partida de 870 tantos mil euros e ustedes nos presupuestos faltaban 30.000 euros. Si a eso ya engadimos que durante un ano e medio que non se fixo hai que aplicar o IPC, faltaba unha partida de 78.000 euros. E esa partida, que non había forma de cubrirla orzamentariamente, foi o que unha das motivos que impediu poder sacar a licitación a vez anterior. Porque esa partida non se podía cubrir orzamentariamente. Vale. Logo, entonces hubo un desfase entre o aprobado ustedes nos orzamentos co que tiña a empresa previsto do contrato de 30 tantos mil euros, mas o IPC era de 78.000 euros. Falamos dunha cifra aproximada. E como non estaba coberta, era un dos impedimentos que tiñamos para licitar. E xa o cambiaron, xa pasaron unha partida dunha partida a outra. Está aquí contemplado no informe. Sí. Naquele momento non había posibilidades. No, é que se Yo non sei cuai. informe soubera, sí, vale. Non, simplemente digo, vamos a ver, usted non minte, equivócase, non minte. Xa o sei, pode ser equivocar, pero mentir non minte. Non, claro que non minto. Como dice o outro, claro. Non minto, non. Vale, por eso. Vale, eu xa lle preguntei, a ver se no expediente estaba, na carpeta, está, mira que o estuve buscando, e non había maneira. Pero o expediente que ten usted falando da empresa non estaba no expediente, pero si foi contratado por vostedes, que sí que me chama a atención que... Para min, xa lle digo que voto a favor, non quero discutir. Pero sí, bueno, xa, non é discutir, pero que usted tiene un informe que usted coñece, porque ustedes foron os que encargaron ese informe a unha empresa que contou 5.000 euros ou que fora. 5.000 máis 2.700 despois, para facer o 2,8%, pero que non lle vou explicar. Claro, pois entonces iso podía ser eso, non lle vou explicar se o chameino, e non sabes se hai unha obra deserta ou non hai unha obra deserta, digo yo como ten que fazer, me cache na mar, que lle vou decir? Que non é falar do tema, é que non podemos ser tan buenos, simplemente eso, sinceramente. Vale. ¿Usted considera que o expediente está completo para poder votar a favor, sí o non? Eu vou votar a favor como sea. Perfecto. Vale. Entonces, algo máis sobre o debate? Sometemos a votación. Votos a favor para licitar? Por maioría. Enhorabuena. Entonces ahora vamos ao punto octavo e último, que ve literalmente o mismo que o SAF. A aprobación se procede da apertura da licitación do contrato de instalación de herba artificial no campo de fútbol de As Carreras polo procedimento aberto simplificado. Vale, explico. Fai como 2 anos, 1 ano e medio, por aí, bueno, falo de memoria de cifras, pero bueno, fai tempo. Estaba aprobado o convenio por parte da Diputación para proceder a mudar a herba que temos no campo de fútbol. Que significa eso? Significa que a herba que temos é unha erva natural, que é o mellor que pode ter un campo de fútbol, pero o seu mantemento é moi complexo. Chega o inverno, chove, hai xeadas, entonces o césped está impracticable.
A intención que teñen, isto volvo a repetir, non ten nada que ver co Club Deportivo Viana, que non haya confusións. Isto é o campo municipal das Carrelas. Por tanto, é o campo municipal das Carrelas, é municipal, do Concello de Viana. Non é do Club Deportivo Viana. O Club Deportivo Viana é un usuario máis, como son as escuelas deportivas, como son os colexios, etc. Por tanto, a quen atañe todo isto é beneficiado ou perjudicial para o Concello de Viana, non para ningún club determinado. Os clubs simplemente se limitan a utilizar eses campos por delegación do municipio. Vale, estaba aprobado ese convenio. Era un convenio donde se invirten, non é a cifra exata, 498.000, cerca de 500.000 euros. 492.800. Bueno, perfecto. A cifra exata, 492.800. Está aprobado pola Deputación, por tanto a Deputación é quen fai as achegas de 450.000 euros. O resto, a partida que falta, son 50.000 euros, que son as que ten a chegar o Concello de Viana. O Concello de Viana ten esa partida orzamentaria aprobada e a Deputación ten aprobadas as achegas correspondentes a 350.000 euros. Faltan 150.000 euros que se van a chegar na próxima modificación orzamentaria que faga a Deputación, pero están comprometidos nun convenio comprometido. Aquí o informe que está elaborado financieramente e jurídicamente dice que é pertinente poder facelo, por tanto, vaise sacar a licitación. Temos as partidas todas, ao final existe exactamente, a última subvención que existe son de 142.800 euros por parte da Diputación, non 150, son 142.000. Dorense todavía pendiente da recepción por o Ayuntamiento de Viana do Bolo. Esta cantidad pendiente dice literalmente o informe jurídico e financiero. Esta cantidad pendiente non impide la licitación del contrato, pero sí condiciona, es una condición sine qua non, para la adjudicación del mismo. Quiere decir que nos podemos licitar en el momento que se adjudique por la empresa adjudicataria, ten que ter en conta que cando comenzan as obras falta unha partida que ainda non está achegada nas arcas municipais, pero existe o compromiso. Por tanto, mientras esa partida non chegue, que será aprobada na próxima modificación orzamentaria de Deputación, contaremos coa cantidade completa. Mentras, contamos con 350 máis os 50 do Concello. Por tanto, pódese licitar legalmente, inda que non haya chegada a última chega esta, inda que non este efectuada. Por tanto, como non hai un impedimento legal ni financiero para facelo, e tendo en conta de que isto urxe moitísimo porque o inverno se nos bota en riba, e este convenio contempla que se faga parte deste desembolso ahora xa, é dicir, antes de que finalice o ano, temos que sacalo a licitación. E, por tanto, esperemos que as achegas ten todas e que comencemos as obras. Porque queremos que no inverno, polo menos no máis crudo do inverno, teñamos o campo arranxado. Porque senón vai a ser imposible practicar a práctica deportiva. Porque, ademais, un dos usuarios, que é o Club Deportivo Viana, repito, usuario do campo, non propietario, que iso é o municipio, o Concello, pois ten intención de ampliar a base dos alumnos que xogan, dos chavales, e, por tanto, necesitan unhas instalacións adecuadas. Por iso, nos intentamos desde sempre que se faga rapidamente, porque entendemos que é algo que é necesario. Depende da voluntade de todo o mundo, que salga para diante, a Deputación ten o compromiso, os cuartos están aí, faltan solamente a última chega, nos temos os 50.000 euros, e se todo sale perfectamente ben, e se licita, e se adjudica, pois a mellor en 15 días ou nun mes, podemos empezar co campo de fútbol. E ao mellor, como se tarda máis ou menos de media, solen ser como 6 semanas, pois ao mellor nun mes, mes e medio, pode estar o campo de fútbol rematado. Por tanto, estes dos puntos últimos son os que, se salen para diante, me produce unha gran noticia. Conseguimos o SAF, que é o máis importante, e conseguimos tamén un campo de fútbol, que tamén é super importante. Non podemos perder esa subvención. Se a perdemos, probablemente a mellor ano que ven non nos adjudica a Diputación esa chega de dinheiro para poder facer o campo. Dito todo isto, pois perdonad de todo este rollo, e dou a palabra aos grupos municipales. Opinións do partido do Grupo Municipal Socialista? Totalmente de acordo. Ou a opinión do partido BNG? Nos estamos de acordo tamén, é unha partida que se concreta, esa partida que queda sin concretar, que son 142.000 e pico euros, ou 148, bueno, redondeando 150 para non, se concreta, que está sin concretar, pois, ben, xa o dice aí o informe, como os acaba de dicir, que no momento que se concrete esa partida, desde un punto de vista legal e a Diputación o la aprobe, pois pode vir a adjudicación a pleno, que é como quen é o órgano competente de adjudicar ese contrato.
como tamén dice o informe da Secretaría de Intervención. Entón, estamos de acordo en sacalo a concurso, non impide que non estea concreto esa partida, que non estea concretada ainda oficialmente administrativamente, e despois no momento de que estea concretada, pois xa se adjudicará neste salón de plenos, que é o órgano competente para adjudicar, igual que o do SAF, que tamén sigue sendo o pleno da corporación o órgano competente para adjudicar, porque excede legalmente as funcións que ten o alcaldía, e por eso estamos de acordo. Doy a palabra ao Grupo Municipal do Partido Popular. Nos, como nos falta unha partida, non vamos a estar en desacordo, pero tampouco vamos a votar a favor. Vamos a absternos de nada máis. Teñemos votos suficientes. Entón, non temos nada máis que decir. Non temos a partida, é dicir, se antes estábamos con había que facer o SAF, había que ter completa a parte económica, se ahora mesmo ainda non temos a parte económica, pois non estamos, non impedimos nada. Vostedes teñen maioría absoluta, aunque fora simple, non lle pasa nada. Xa, pero bueno, voy a facer unha matización neso. Mire, cando hai que cubrir unha partida, hai dous conceptos diferentes. Un é de onde ven a procedencia dos fondos. Unha procedencia de fondos de subvención non é necesario, pero sí que é necesario cando o dinheiro é do propio Concello. Sí que faltaba, no tema que falamos do SAF, porque a aportación non era ninguna subvención, era a aportación do Concello. Neste caso é subvención, é dicir, é dinheiro da Diputación, entón sí que o permite. Por tanto, ainda que non se cubra a partida, sí que se permite poder sacarlo, no outro caso non. Vale, mandarlle un comer e mandarlle unha carta, para que me ven, ese tema si lle fai caso, sin embargo, cando era o da recaudación, lle fai caso. Discúlpeme, pero aunque nos absteñamos, non problema ningún. Cuando traiga outra vez, cuando esté toda a partida, nos vamos a votar a favor. Perfecto. Entonces procedemos a votar. Sí. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, pues nada, damos rematado o pleno. Ahora si